Pois aquí estamos xa de volta na Land Rover. Antes de que veñan os convidados de hoxe, que son ben queridos, é unha persona moi maior, é unha persona normal. Antes de que entren os convidados, sempre un gusto saudar a nosa Patricia Pérez. Que tal, Patricia, como estás? Moi feliz. E ti? Hoxe traes unha movida, un reto brutal, verdad? Bueno, hoxe trae... Bueno, sí, Wow, te cuidado, pensas? Eu creo que, mira, que fixemos cousas en Land Rover, a maioría tonterías, que non valía todo para nada, pero algo temos que facer, non vamos estar aquí quietos. Pero de hoxe non fixemos nunca, Ah, O que vai pois pasar hoxe. alégrome moito. Pois entón, Ahora, pode cambiar a vida, hai que poñer todos da nosa parte, non? Non, pero da nosa parte ides estar, a que sí? Bueno, Claro. hai de todo, hai de Non, todo. sí. Outra cousa é Hai que xente logo... que se lle tocaran 11 millóns non repartía nada cousa. Hai de todo. Por que non? 11 millóns son moitos Porque hai millóns. xente boa, regular e mala. Hai como a todo aí, non me digas? Tío, o correcto de hoxe dicía mola, non? boa, Por a historia do rapaz. Claro, Ganxo. é que vai estar connosco un rapaz que ten unha historia moi boa, porque el traballaba nunha caixa de aforros. El estudiara económicas e Claro, traballaba, economista, traballaba traballou normal. 26 anos, claro, Nun banco, normal, nun banco, normal. era unha persoa normal, Sí, iballe ben, pero sí. non era completamente feliz. El quería, pois, cambiar, pero Sí. costoulle, porque encontrar ás veces ese camiño non é fácil. Total, que a día de hoxe é psicólogo, sobre todo céntrase no acompañamento emocional das persoas que queren hacer un cambio de vida. E tamén, ollo, a meditación. É que hoxe pedimoslle un reto para que faga aquí no plató que va a desflipar, Bueno, Non, que se pero pode é moi facer aquí e na bonito. casa tamén, É moi bonito. Vamos a intentar, sí. Intentamos. Sí. Como se chama, Anxo? Anxo Corbillón. Venga, Anxo Corbillón, vai. Anxo, non vai ser difícil. Anxo a que non? Corbillón, eres un exemplo da xente que anda, a xente que dice teño que cambiar de vida porque está insoportable, pero normalmente non facemos nada. Tú fixecho, tú estabas traballando con moito estrés, ou un traballo, bueno, traballo de tensión, e dixeche tú, a la mierda todo. Bueno, non foi exactamente a la mierda, pero casi. Pero casi. cambiache de vida completamente. Cambiei de vida, pero ás veces din pues, que falta un poquinho de valentía, sí que fai, pero realmente o que pasou tamén que foi moito tempo aguantando hasta que non pude máis tamén. Pero moito tempo, o sea, ti cando decides teño que cambiar de vida, non eras Por qué? feliz? Por qué? Que pasou? Claro. Eu empecé a traballar moi cedo nunha caixa de aforros. Sí. Eu dixera aos compañeiros, fixen económicas e antes estudiaba 5 anos. No último ano, dixen os compañeiros nunha saída, eu teño moi claro, nunca na miña vida traballei para a banca. Isto foi unha cousa así, chamolle momento Escarlata O'Hara. Adiós, Nunca pongo por traballei na testigo. banca. E cantos anos estuveche traballando? 26 anos. 26 anos, moi ben. A mí me chama a atención o titular da Voz de Galicia que dis ti, palabras túas, tiño todo, pero eu non estaba ben. Claro. Sí, realmente o que me dedico ahora, que decía Patricia, acompañar a xente, pero realmente non é xente enferma, senón xente realmente que ás veces non sei que me pasa, pero non estou ben. Cando Estar ben por fora, pero por pero dentro. non por dentro, porque ademais hai cousas que che din que tes que ter, que o mellor, pois eso, eu fixen a miña carreira, tiven unha parella establecido, encantadora, 2 fillos encantadores, pero non estaba ben, é un traballo moi como bon. podemos recoñecer esas cousas que non nos fan felices? Porque, claro, ás veces entras no ritmo da vida, telo todo, non? Por dicilo de alguna maneira, pero non es feliz. Como podemos identificar? Nós sabemos que nos estamos ben. O que pasa é que entendemos que non estamos ben porque hai algo que facemos mal. E ás veces tamén pasa eso. Si realmente eu teño un bo traballo, teño unha formación, teño unha boa muller, uns bons fillos, Claro. e digo tal, estou mal. Pensamos que eu que estou mal, se teño ansiedade ou isto, que Incluso estou pode enfermo. quedar soberbio, é que tú digas, Claro. estou mal. Bueno, pero como mal, si tes tes traballo, todo. tes cartos, Claro. tes unha familia, tes salud, Claro. pode quedar incluso raro que É digas que estou mal. é que é caprichoso. É como se isto empeza un a culparse. Porque aquí que hai está moito de mal. non queixarse. Exactamente. Non que nos queixedes. E que ademais entendes que realmente se compra seguridade é a cambio de liberdade. E a seguridade é realmente o que máis nos ata. Nos ata é o medo
a non controlar. O gran medo, por exemplo, é deixar un traballo fixo, cobrando bastante diñeiro, ben posicionado, isto, bueno, pois... Hai que ser valiente. Por exemplo, un xubilao que diga ahora deixo a pensión e voume poñer a traballar. Voume poñer a traballar. A la mierda a pensión. Pero eso... Vou ir a Gran Sol, me acabo de lavar. A traballar aí. Eso está ben. Pero tampouco Hai que ser valiente. Para descansar, Deixar a pensión e ir traballar. Pero, Para estar ben por dentro e jodido por fora. Sí, está ben. dende logo... Oye, Anxo, pedimos unha cousa que eu non sei se é moi valente por a nosa parte, pero vámonos a intentar, non? Encantaría. Que era que el nos intentara facer relaxar e meditar. Os que estamos aquí no plató e os que están na casa. Tamén creo que na casa poden intentar tamén, Home, non? claro. É cuestión de sentarse, nada máis. Conta os beneficios, porque ás veces a xente non se toma Eu non quero moi en beneficio, eu serio. quero facelo. Claro, pero que ás veces o feito de meditar a xente non o toma a que sí. Claro, primeiro é contar moi importante que para ser feliz facemos. sobre Claro, todo. realmente a meditación é todo un mundo, pero realmente lo que podemos facer aquí basicamente encontrar un momentiño de calma. E realmente ten que ver con parar. Claro. Con parar. E unha cosa que decías antes, como podo saber se tal? O problema é que normalmente imos a unha velocidade no que non Sobre nos todo enteramos o que mental, pasa. estamos Claro. Pois vamos a intentar entre Veña. todos parar. Nos vamos a ¿Cómo sentar, no? séntese aí ¿Aquí? comigo, Bueno, sí. sí, Nos vamos a entonces- sentar e tú, nos seguimos a ti solo. Vale, Veña. si me facedes caso en todo Seguimos. momentiño, Home, claro, xa é que- libre, por suposto non se pode meditar ou parar obligado. Ahora te vexe unha cousa, poñernos a meditar, despois de que leva en monco o público media hora. Va! Pero bueno, vamos a intentar. É un reto, é un Mira, reto. a banda tamén, moi ben. Pero curioso realmente que na meditación non buscamos nada en concreto, así que tampouco existe reto porque non hai obligación. Cada un que O vaya. que vamos pedir unha cousiña, se podedes sentarvos un poquiño como levando un poquiño pa diante apoyando as plantas vale. dos pés. Eso, se queredes, que non queran, non ten que por que facelo. Fagalo na casa Eso. tamén, E na casa tamén se Séntense pode. ben pa diante, que as plantas Exactamente. dos pés apoyados. Entón, o que imos facer agora é poñer as mans nalgún sitio cómodo, que os brazos queden cómodos, e vos pedir que pechedes os ollos, que os fiedes, que non vai a pasar nada estrano. Pechamos os ollos e simplemente o que imos facer agora é soltar. Non hai nada incorrecto que podamos facer, non nada incorrecto que podas facer agora. O que único que necesitamos é soltar. Leva atención a plantas dos pés e fai un poquiño de presión empuxando coas plantas dos pés e leva atención á parte superior dos teus muslos. Cando empuxas, nota esa lixeira tensión. Como é, cando empuxo, como resiste aí esa parte das pernas. E solta. Simplemente observa. Leva atención agora a túa frente. Leva atención á pel e os músculos da frente. E suavemente imagina que se derriten, que se ablanda o xesto, que se ablandan as cellas, as pálpebras, as meixelas, que se solta a túa boca, que se desprende a mandíbula inferior e a túa boca se entreabre lixeiramente. E aí permite simplemente que a túa respiración suceda. Escoita, observa a túa exhalación. E mentras observas o aire que sale, permite que se repita interiormente a conciencia: estou exhalando, estou soltando. Estou exhalando. Estou exhalando. Permite que todo o demás suceda, os pensamentos, as emocións, as sensacións do corpo, e simplemente acompaña a observación: estou exhalando. Estou soltando. E toma conciencia de estar aquí e agora. Non hai nada que teñas que facer, únicamente soltar. E por uns instantes observa a túa respiración. Vouche pedir agora que, mantendo os ollos pechados,
leves a túa man dereita á zona do teu corazón. E aí sinte ese corazón latindo, ou imagina, se non o sintes, o corazón latindo. E ese que escoita, ese que respira, fai unha pregunta para que resida dentro de ti. Se foches capaz de estar en calma, aínda que fora un segundo, únicamente un segundo ou dous, deixa que quede a resposta no teu corpo, a pregunta: como me sinto cando me sinto en calma? Como me sinto cando me sinto en calma? Como me sinto cando me sinto en calma? Deixa que esa resposta anide dentro do teu corpo. Podes baixar as manos, inhalar profundamente polo nariz e soltar por la boca. Inhala unha vez máis e solta. Inhala e solta. Guardando ese rexistro de calma, sei que aconteceu, podes abrir lentamente os ollos e volver á compañía de tanta xente bonita en calma. Grazas. Taxi de lei. Ah, que sí. Guau, que Bravo, Anxo. ben, non? Que ben, claro que Que sí. tal? Ben, non? ¡Qué bien! ¡Qué maravilla! ¡Bravo! ¡Qué valiente, Roberto, hacer esto! É que a veces esto de meditar ou de parar se vende como algo moi complexo, moi sofisticado e tal, e dixeche tú antes perfectamente, é cuestión de no día 5 minutos parar, estar quieto, sentado, sin móvil, sin ninguna cousa máis que te distraia e listo. Non fai falta nada máis. Os beneficios son moi profundos, moitísimo máis do que poidamos imaginar, a que sí? Cando facemos, eu teño un centro en Pontevedra, reunímonos para meditar, a xente que ven non é xente que profundice no budismo, ni ten nada que ver con isto. O que miramos é realmente, eu chamolle facer unha holgura, sabes? Estamos en ese proceso, é como meter unha cuña de holgura que separe o que facemos todos os días en automático e meterlle un embrague. Eu digo, pisarlle o embrague para que a máquina que estás sigue rodando, pero eu non meto a transmisión de ir detrás. Non botas de menos o banco, non? Nada. Un aplauso para Anxo e Patricia Pérez. Gracias, Patricia. Gracias, Anxo.